Os tesouros humanos vivos son individuos ou grupos que posúen en sumo grao as habilidades e técnicas necesarias para crear, producir e reproducir determinados elementos do patrimonio cultural inmaterial, sendo testemuñas das tradicións culturais vivas no seu territorio. En xeral, podemos considerar que estas persoas portadoras son as mantedoras e transmisoras das diversas expresións do patrimonio inmaterial. Coñezamos algún destes tesouros vivos. Jaume Camilo Ribeiro Alonso, naciu 35. Teño agora 83 anos. Isdalina Fernández, nací en 1943. José Manuel Camiña García, nací o 17 de setembro do 49. Eu chamo-me Maria da Conceição Gonçalves, nasci em 1949. Joaquim de Matos Fernandes Barreiros, chamo o meu nome. Eu nasci no ano de 1919. Eu chamo-me José Pereira, nasci em 1944. José Ramón Rocha Sánchez. A fecha de nacimiento, 22 de 5 do 45. Então eu chamo-me Glória de Jesus da Cunha Cancela Fernandes, nasci em 1947. Clementina Ozores. Bueno, nací aquí un 16 de diciembre do ano 29. O río Miño foi dende tempos inmemoriais fonte de riqueza e alimentación para os homes e mulleres que vivían nas súas beiras, sendo estes, co seu inxeño e inventiva, capaces de adaptar o seu xeito de vida ás aportacións que lle facía o río. Estruturas milenarias como as pesqueiras ou pescos, artes como boitirón ou biturón, a cabaceira, alxerife, trasmallo, redes dun pano, chumbeira, nasas, palangres e canas, permitían pescar moita cantidade de peixe que sempre tivo o río, para servir de alimento á poboación miñota ao longo da historia. Embarcacións como o Carocho e a Maseira ou a Gamela permitían o desprazamento polo río, para cruzalo a outra beira ou mesmo poderen pescar dende elas. O río, bueno, moi noviño, iba co difunto meu abuelo, meu pai, todo iso. Foi onde collín o vicio. De rapaz, co difunto meu pai e a familia, íamos aos pescos entre unha afición. Sobre os 14 anos. Pois de rapaz pequeno, de cachorro cos maiores, claro, e ver, axudar como desarmaban, como armaban, esas cousas todas, onde empezas a aprender. Ao sair da escola, pois aí iba con ele as tardes principalmente. Emigrei en traballar. E abandonei, claro, esta zona. No, despois marchei para Francia. Eu levo moito, con 16 anos estaba en Francia. E claro, abandonei o río, moitos anos, hasta que viñen e me asentei aquí outra vez. Vim para aquí a facer o servicio militar, a casarme e a servicio militar. Que cando fui ao servicio militar xa estaba casado, Eu axudáballe ao meu marido cando iba el solo, que viñamos de vacacións porque estuvemos en Holanda e viñamos de vacacións e iba ao río, collía as vacacións para ir ao río. E como tiña afición, pois os pescos, pois vim a pescar. A pesqueira, para fazer unha pesqueira é esa pedra todo. O pedra ou un coto, porque hai moitos cousas que non é xa dos romanos, un coto solicitaron, concederonlle como pesco e punto. Pero pedra país, non pode levar pedra de mampostería, pedra país. Que les quitaban ali, ao lado da pesqueira, facían unha canteira e arrancaban a pedra para montar aquela pesqueira. Non pode botar cemento, ten que ser todo ferro. No cemento aí non pode levar cemento ningún. A rede está aquí porque o peixe ven pegada sempre ao borde do río e ao chegar aquí tropeza contra a pedra e entra na rede. Entra na rede.
Pois desde fai un par de anos eu entereime de que teníamos parte nunha pesqueira e falando con meu pai pois intentamos actualizar toda a documentación para poder aproveitarnos esa riqueza, por decirlo de algún modo. Iso vale moitos cuartos, unha aí abaixo vale 9.000 euros. Que para descontar hoxe no río 9.000 euros xa hai que botar anos. Que non é así tan fácil, non é ala baixo na Guardia. Que na Guardia a única propiedade que teñen é o río de arraste e o barco, do resto non é nada, que aquí hai propiedades. Eu teño escrituras onde teño as propiedades as miñas no río. Dicen que eran desta xente toda privilegiada, todo de diputados e toda xente rica que facía os pescos porque tiñan carta para fazer esos pescos a pico e pala, como diz outro ali nun peñadero desos, que non fai agora. Veu de herencia todo. As que teño agora de meu abuelo pasaron ao meu pai, de meu pai pasaron a min e a meu irmán. As nosas que temos por parte do junto do meu pai ven dun cura. Era un cura, claro, esos podían, tiñan poderes a facer esos pescos. Hai pescos aquí que foron feitas polos romanos que levan moitísimos anos, moitísimos. O que pasa é que hoxe meter cartos no río é tempo perdido. O ano pasado eu se collín en toda a temporada unha docena de lampreas, foi todo. Onde este ano que pasou, saquei 7 xuntas. Nun día. E todos os días. 3, 4, 5, 6, todos os días. Así dá justo. Hai pesqueiros unhas mellores que as outras. Todo... A portuguesa é moi boa. Aquela pesqueira xa deu, xa fai moitísimos anos, 41 lampreas xuntas dun pica, pola presión da agua que hai ali. Ali a 20 metros ou así abaixo do pesco, hai que para subir ali o barco, a motor xe custa. O meu barco teño o nombre da muller Divina, pon ali detrás escrito ben grande, Divina. Eu tuve en medo cando iba el cura de Portugal, o Padre Américo e outro, e marcharon polo río abaixo. E o meu marido dixo, mira que o río vai moi cheo para subir co barco e o río iba moi alto. E nesto miro pasar o barco que a proa para arriba, o barco do Padre Américo, onde iban eles. E non miro a ningún. Eu vin o barco polo río abaixo, as redes e todo polo río abaixo, desesperada, veo a Guardia Civil e todo aquilo. E despois ao meu marido non lle pasou nada e ao outro porque saliron do barco e a eles non lle pasou nada porque quedou unha boia no barco, colleron e engancharon os dous á boia. E os dous ningún sabía nadar, o cura non sabía nadar. Non sei como se salvaron, foi Dios. Este é a ponteira. Este é o bozo. Agora ven a corda da boca, a baranda de arriba. E vai o creceiro. O terceiro. Este é o terceiro. Para facer unha rede vai falta polo menos 8 días. Todo coa agulla, empezar a facer os cambos e aquel rollo todo, que agora xa hai material feito de propósito, só é cortar. E antes era a man todo. A man, cando asistía ao cáñamo, que agora todo nailo deste, antes era todo a man. Era moito máis traballoso que agora. O difunto meu pai botaba casi noites enteiras a ganchillar, a facer na rede. Pois eu empecé a facer as redes neste caso porque a primeira rede fixérnola como favor unhas poucas persoas que sabe facela e a min son unha persoa que me gusta aprender. Quero aprender neste caso porque dentro de X anos a xente maior vai a desaparecer. Pouco a pouco acabei a miña primeira rede e agora en breve continuarei facendo unha segunda rede. Pouco a pouco porque unha rede pode levar en torno ás 40 horas de traballo facilmente.
No, vale para todo, a rede pesca de todo. Todo que sea da malla dos 60, se é máis pequeno peixe, escapa pola malla, como moitas lampreas escapan pola malla, porque agora puxeron a malla dos 60, que debía, para aquí, para nós os pescadores, debían por o 50, estaba ben, porque non escapa tanto a lamprea, e moitas morren. Métense na rede e de tanto que retorcen ali, abafan e morren. Os peixes era como agora, máis cantidad. Antiguamente, anguila, truita, salmóns poucos. Lamprea, sábalo, escalos. Boja, que desapareceu, me parece, ese peixe, que era como escualo. Por aí, muxos que iso non valen nin para nada. E bueno, agora veo perca esa, el mufo, esa merda ese que só comen lodo porque cae no río. Como eso lo veñen ao río onde hai porquería. Toda a especie que temos nós, o sábalo, a lamprea, salmón, bueno, a troita, eso suben. En súa época, que empezaron na Castiñeira, agora é cando máis corre para arriba para desovar. Desovan aquí no arriba, críanse aí, despois van outra vez ao mar. Miña nai me contaba que o tío del tiñan unha cociñeira. Eu era pequena e me contaba que preparaban a lamprea así e que era un secreto que tiña o tío que non se podía descubrir de botarlle a naranxa, que a outra xente non lle botaba, que era o secreto deles. Eu vou por aquel gusto de dicir, teño unha lamprea que non a como, guisada non a como, seca así. Pois mira, ainda hai uns 15 ou 20 lampreas secas, en vacío, no congelador. Ve un amigo, oi, me falta unha lamprea, como era o 15 de agosto. Toma, ¿cuánto vale? Ficha por 20. O río Miño sempre foi un punto de confluencias das culturas e dos saberes en ambas beiras. O río para Goián foi medio de vida. Medio de vida durante os anos de crisis. Nós, quando éramos mais pequenos, íamos para a beira do rio, onde tivesse assim areia, uma espécie de praia, sabe? Passámos ali no verão, passámos ali o dia todo e depois vinhamos à noite. Meu pai, de pequeno, tamén foi ao río, porque meu abuelo tamén era pescador. Mas naquela altura as pessoas mesmo... pessoas, sim, que não é, amadoras, iam ali para o rio e punham-se ali a pescar aquele peixe mais miúdo, não é? Que não, e era assim que a pessoa passava aí o tempo e pronto, e ainda trazia algum peixinho para casa para comerem às vezes, porque era um alimento que já não o compravam. Eu empecei por pescar, primeiro pescava anguias e logo pois fui um patrón e tinha a medias unha ramela con este amigo. E íbamos pescar. A muller del, a máis eu, nunha gamela e ele na gamela dele. Ele era o que nos botaba as redes e anclábanos no medio do río e quedábamos ali a esperar que empezase a subir a mareo. Horas ali, a chicha máis eu a esperar. Mentres rezábamos o rosario, rezamos moitos rosarios a esperar a que crecese a maré, tiñas que estar horas ali no río de noite, e algunhas veces a chover. O río, porque eu creo que máis que son as augas contaminadas. Iso aquí ao río, se coñen acá un calcara botar e calcar, xa queima. En cambio aí, as depuradoras, xa aumento alto para o río. Aí sabes que o embalse, se hai lodo, se hai falando mal merda, iso queda todo aí, despois acumula aí e cando lle abren esa borralla por baixo ven todo para o río. Eu acórdome de rapaz pequeno que estaba a firga daquela autorizado, e mirabas o fondo a 10 metros ou 12 de fundura e agora 1 metro e pico xa a carretera, xa non mira máis o fondo. Diferencias do caudal, pero nunha hora, nunha hora subeche 4 ou 5 metros e cando vas dali a 2 horas está seco redondo 3. E entón a rede non pesca no seu punto. Por culpa das variacións dese caudal, que non sabemos cando van a ser nin como van a ser, neste caso, eu buscando en internet, atopei neste caso un sitio onde se atopa o nivel actual por horas que leva ao río. Neste caso o nivel máis cercano é o de Salvaterra,
en función das aberturas con portas do embalse de Frieira. E con iso consigo saber se está baixando o río, se está subindo. Se esta noite subiu moito o caudal do río, pois seguramente a rede teña lampreas. Se for ao río baixo, collía sempre lampreas. Se o río vai baixo, olvida, colles unha lamprea lá para as cousas en flores, verdad, Camiña? Acorda-me as carvarelas, as truitas, as carvarelas, a mí está aquí para agua, de noite, e veña, tres sacos de truitas, e veña truitas aí como un cerco. Agora non mira usted unha truita. Non se ve a truita. Acabou. E no Río Miño, pois tamén, o sábado hai algún pero pouco, non como daquela, lampreas se vai habendo, meixóns tamén moi pouca cousa, non sei, o motivo de acabar non sei cual foi. Antigamente pescaban máis porque non existían as redes de arrastra lá baixo, Non, non quedaron eso, eles dicen no pelo o peixe que ten que subir sobe, porque aquí non se pesca tamén sempre, mas agora xa os domingos ao sábado non se pesca, e era sempre coller un peixe, por aí arriba se les pesqué, sempre coller un peixe, claro, xa que non é rede nenhuma, collería moito máis, ese é lógico. A nós sempre nos fastidian por todo. Non podemos coller angula, non podemos coller anguilas, nada, tudo é lá baixo, non sei que, así. Hai moito furtivo, eso sempre siga vendo. O que vai con a reza ou con a moseira ao río, eso non fai mal ningún. Esos tontos que son a marina e 4 chivatos, pero tú vas ao mellor no Natal a ver se pillas unha lamprea. Se a pillas, pillas, se non a pillas, non a pillas, pero que che fai unha lamprea? Non é cousa legal, nada. Houbo momentos nos que, por motivos de miseria, os lugareños tiveron que acudir a actividades delictivas. É o caso do contrabando, onde o río serviu de canle para o intercambio de mercadorías. Pode passar, às vezes passava-se mal porque isto é assim. Eles saíam direto ao rio. Mas o que se passava é que eles já, pronto, era como era o trabalho deles, eles já iam de manhã cedo, lá para a beira do rio, para verem, para controlarem ou os carabineiros do lado de lá já, ou o guarda fiscal do lado de cá. Para quando eles depois saíssem um bocadinho para o outro lado, eles conseguiram passar o contrabando. De noite, o río tamén supuña o vir as mercancías, viñan sempre de noite, mercancías que escaseaban aquí, como eran a cuestión de as telas. O contrabando deu moito dinero a gañar. Aquel que traballaba en fondo que tiña medios, porque claro, podía salir unha noite ben ou un mes ou pero lá un día caía, e iso é tanto que ter tipo. E depois, bom, naquela altura non havia o telemóvel, mas comunicava-se uns aos outros já para dizer, olha, agora é o momento de passar. E então é quando passava. O meu tio era guarda e quando ele nos via ia para o outro lado, que era o irmão da minha mãe. Mas muitos foram apanhados pelos guardas. A veces había que entrarlle, sempre había un que era veterano, e cando había os novos, o veterano encargábase de dicirlle, mira, que aquí pasa isto, se podemos sacar 5 euros de sueldo para outros 5 ali, son os estar. Entón, entre eles falaban, e dicen, Camilo, tranquilo que non hai novedade. Entón, veña. Mas eu lembro do meu marido dizer que iam buscar o café de noite, que era o contrabando do café, eram sacos e sacos de café que eles traziam, e ele levava o matroa, ia a nadar, que era mais para aqui, para o peso, ia a nadar, punham a roupa numa trouxa, em cima da cabeça estavam com o cinto e os sapatos e eles atravessavam o rio. E quando chegasse lá, vestiam-se, quando viessem para cá, faziam a mesma coisa, despiam-se e depois vestiam-se cá. Non había plástico daquele tempo e cuántas veces a mercancía viña mollada. Então ia buscar às vezes algumas coisinhas ali, antigamente no tempo da guerra civil, ia buscar a tui, eu tinha uma fragonete, mas não era para vender nem para nada, para casa só. O río, unhas cousas viñan e outras iban, non? Moita gorra se vendeu na nosa casa, Dios mío, das gorras, o sea, iban das vascongadas para Portugal. E as zapatillas, eu creo que tamén as alparagatas tamén iban de España para Portugal. E que viña de Portugal? Café. De Portugal viña o café e o tabaco. Mas nós tivemos aqui não sei se vocês ouviram falar, o Zé Diabo. O Zé Diabo era um contrabandista aqui em Penso, aqui de Penso, era um dos maiores contrabandistas aqui de Penso. E era um tipo que era, até ele tinha o nome de Zé Diabo, que aquilo safava-se em tudo.
Mas infelizmente veio um momento que um carabineiro matou-o no rio. Ele vinha atravessar para cá porque já tinha coisado e o carabineiro na água matou-o na água. O carabineiro matou o português, esse tal Zé Diabo na água. Aí é que foi um bocado triste, porque depois, claro, houve uma certa polémica nesse sentido, porque, pronto, matar uma pessoa sem defesa, porque estava na água, já não era tão fácil como se por acaso tivesse. Mas não, ali é verdade que aquilo foi um bocado polémico. Non me... algo gañei, home, pero gastábase moito, porque íamos aí, cando era por non contrabando, íamos aí para a tenda dun tal Pepillo que foi da Guardia Civil, o sea, botaron no faro, non sei por qué, non metemos no contrabando. E logo, cando xa iba a entrar outra vez xa de sargento, e colleron el contrabando e logo afora. Entón, íamos para aí, e a mellor hasta as 3 ou 4 da mañán que se iba ao río, pois nada, ali a xogar o golepe. Se non gañábamos ese se perdía. Pero bueno, algo foi fendo. Para seguir defendendo, ainda comprei, tuvemos 3 tractores, bueno, fui na casa, vamos tirando. Nunca se pasou fome, nin nada, pero bueno. Lamentablemente, tamén aquí a emigración sacudiu con forza. Porque eles gostaban, non? Tiñan que ir á procura dunha vida mellor que aquí non tiñan, que aquí non encontraban. Estuvo sempre na França, 40 anos. Estuvo na França. Ele mandava dinheiro e eu gastava. Pois ele mandava dinheiro e eu gastava. Meu pai foi emigrado na França, esteve na Arábia, esteve na África, da construção. Tudo para a França, o que migrava era tudo para a França. Porque agarraram aquela coisa de ir para a França, todo mundo queria ir para a França. E era uma terra boa, que foi a terra boa, foi a terra que fez algo Portugal, foi a França. Aqui a maior parte está tudo na França. Há quem está no Canadá, quem está nos Estados Unidos, tudo mais, mas a maioria dos imigrantes daqui de Castro é a França. O papá marchava para o Brasil. E de vez em quando, bueno, vinha assim cada 2 anos ou assim, e logo, claro, cada vez que vinha um mocinho mais, não? Passaram a pé, antigamente, daqui para lá. Os primeiros começaram a ir para a França, para a Espanha. Fizeram a pé daqui à França. Eu casei-me com 17 anos e meio, fui para a França e estive lá 49 anos. Eles contavam tanta coisa. Tinham que fugir aos carabineiros, tinham que fugir aos guardas, e a maior parte deles ainda foram presos. E depois é que os foram tirar da cadeia. O padre Aníbal ainda foi tirar vários da prisão. Da Espanhola, onde eles ficavam, onde eles eram apanhados. Principalmente os primeiros começaram a ir, porque depois um já levava o outro, e depois já foi começando a melhorar um bocado. De Goián havia muitos que emigravam ao Brasil. Uns chamavam aos outros. O meu avô, pai da minha mãe, emigrou para a Espanha com 15 anos e conseguiu progredir na vida e era capataz na companhia telefónica. Pero quando se empezou a crise, empezaron a fallar o negocio dos transatlánticos tamén. E o Brasil tocoulle tamén esas épocas de crisis e entón non mandaban os diñeiros, non mandaban as mensualidades que acostumbraban a mandar. E aquí a xente vivía diso, do que lle viña do Brasil. Os coñecementos que se adquiren dos antepasados son transmitidos tamén ás novas xeracións. Empezaron a quedar os meus netos, no sitio meu se quedaron os dous, que enseñan os dous a tocar, e por ser, xe digo, isto non hai nenhuma trabada das que hai por aquí, vostede non hai que lle metaban. Levo iso desde os 6 anos tocando, era un crío, e ahora mismo teño 26, e nada, fai 3 anos, vai facer 4, coñen a directiva de Treboada, xa co anterior presidente, bueno, tuvo que deixalo e foi todo por meu abuelo, hubo que porse máis a obra e nada, levamos así 4 aniños casi. Teño un salero de bombo que son hostes, sí, moi ben, moi ben. Empecé a tocar, porque iso vimos aquí o noso ir polas festas, cando é a festa, vamos cos bombos, polas casas, pidindo e demais. E, bueno, como son aquí as festas do pueblo, pois meu abuelo iba pola miña casa e dicía, veña rapaz, colle o bombo, vente con nós. E foi así a máis e aquí estamos ahora mismo. Unha cousa que me gustou sempre e sigo me gustando. Eu disfruto velos tocar, disfruto, bueno, moi ben, moi ben.
Sí, daquela sí era o único profesor. Era mirar por maiores, aprender e así. A bella usanza. Iba con esa xente toda, porque eu era rapaz, pero gustaba isto, pagaba eu ben, porque eu moito meu tío tamén, o cesteiro ese, eu iba con eles a todos lados. Como todo, hai que ir sempre evolucionando. Antes, o mellor, tiñamos 10 pezas e agora xa temos 30 pezas. Son outras formas, novas, son moi diferentes. O meu fillo nin de pesca, nin de caza, nin de nada. Teño 2 escopetas, están na Guardia Civil, que levou a meu fillo á Guardia Civil, que non quere saber de nada. Oxe, a juventude hoxe non quere saber de ríos. Sacado este rapaz... Vivimos nunha sociedade completamente enfocada cara a industria, as cidades, todo iso, cando realmente vivamos na cidade ou non, todos temos que comer, realmente todos temos que vivir do campo dunha maneira ou doutra. Así que, a ver, eu cada vez, pois, este ano que empecé co tema da pesca, valoro máis iso, o sea, considero moito máis riqueza este xentiña que leva anos traballando pois para comer, para sobrevivir, cando nos agora, bueno, neste momento facémoslo como un hobby. Ahora a xuventude non quere saber do río. E as mulleres sabes que menos. Si van un domingo cando chegan ali, pois ao río, papá. E non, vamos contigo. Por aquí lo de dar un paseo e tal, pero afición ninguna. Ensinei ao filho as primeiras coisas. O que barrer. A primeira coisa, as primeiras notas, o acordeão, e depois ele começou a estudar, meti-o na música, já que eu não aprendi, meti-o na música. Naquele tempo era difícil, sabe? Eu creo que xa, non sei se falaremos os dúas dúcias, só os viellos que quedan, pero tamén como xa non salen, tampouco xa tampouco se fala. Xa, cada vez falase menos. Ou morrer eu e os da miña quinta, acabouse. Xa non... Dá tristura, dá tristura unha coisa, porque está aí e non recuerdo, pero agora xa que se lle vai a ver como todas as cousas, tocoulle desaparecer, non? E hai que é unha lingua viva, non? E ten un momento de auge, e ten un momento de desaparición, e pois tocoulle morrer. Tócalle morrer, claro. A nosa trabada en Algoián estuvo un punto de desaparecer, pero bueno, foi antes, a do Torrón tamén, pero a nosa vai traballar máis o miño. Desde que formei eu, foi a máis, e ainda hoxe sigue nun momento de dicir, acabou. No momento están avanzando ben, agora va o meu neto, está avanzando ben. Como non, a tradición sempre hai que mantela, é algo que nos... A tradición, pero nos encantan, esas pezas antiguas son estrondo total e dices, aí veñen os bombos. Aí está a festa. Eu chorar nunca chorei, porque a verdad que foi dura. Eu non chorei. Sabes que moitas veces porque choraba? Porque me batía miña irmán. Como falase unha palabra en gallego, miña irmán dábame unha morrada tan grande na boca que me faía calar. E eu nada máis cerrar a porta xa falaba gallego. Claro, e dicía, calariña, cálate que te van a ouvir os de Porriño, porque os de Porriño pensaban que eran máis que nós. Sí, porque Porriño xa era máis ciudad. Unha parte ainda se vive da imigração. A maior parte mesmo das senhoras que são viúvas hoje em dia vivem das reformas francesas. Até que era máis as lampreas iban regaladas, as lampreas a 2 pesetas e a 5 pesetas. Podía comerla aos pobres porque non era tan cara como agora. Para negocio, aquí a lamprea non nos dá negocio, dános de traballo. Unha noite medio 100 kilos de angulo, daquela, e aquel día foi o tractor, logo o tractor a buscar o angulo ao río. Que era a fartura. Comían as galiñas, comían todas. A xente antes era moito mellor que agora. Por qué? Porque era máis gente, era máis unida, ajudava máis, era muito mais comutativa que agora. Não sei, acho que foi de haver assim um bocado mais de dinheiros ou assim outras coisas que mudou assim um bocado o equilíbrio das pessoas. Penso eu, não sei. O meu pai sempre disse que os filhos dele haviam de ter uma enxada mais leve que a dele.
já não é o que era, sabe? Disto até falava. Sim. O acordeão, quando era novo, até falava. Tinha outras, a juventude, agora a minha idade já não é, já não tenho